O homenaxe aos maiores impulsado polas amas de casa de Ribeira. Máis de 400 persoas deronse cita no Bayuca para degustar o tradicional chocolate con churros. A Asociación Amas de Casa de Ribeira impulsa dende hai anos unha doce homenaxe aos veciños e veciñas do municipio de Maisidade. Con este acto creceronlle e púxose en valor todo o traballo e esforzo que realizaron os maiores no impulso de Ribeira. E novamente, esta proposta contou cunha gran acollida, xa que as invitacións voaron para que na tarde de onte máis de 400 persoas desfrutaran no restaurante Bayuca da chocolatada con churros. Esta se a converter nunha cita ineludible no calendario ribeirense e unha máis de todas as actividades que realizan as amas de casa para dinamizar o municipio. Esta doce merenda de homenaxe estivo presidida por Puri Cores, dirixente da entidade, quen agradeceu o respaldo á iniciativa, unha das máis multitudinarias organizadas polas amas de casa. Ademais, Cores foi tamén unha das protagonistas, xa que foi homenaxeada pola directiva da entidade. É o Día da Muller Traballadora. A directiva das amas de casa queríamos darlle un homenaje á nosa presidenta. Hoxe estou falando eu, pero estou falando no nome de todas as miñas compañeiras. Queremos agradecerlle que contara con nós, que confíe en nós, con esta labor que leva facendo tantos anos e que queremos que siga por moitos máis. E nada, non é nada, pero queríamos aproveitar este día, porque ademais de ser o Día da Muller Traballadora, creo que as amas de casa, que é un oficio que está un pouco denostado, eu quero poñelo en valor, porque as amas de casa son unhas traballadoras a jornada completa. A música non faltou nesta cita da man de Dani DJ e, por suposto, o chocolate con churros fixo as delicias dos asistentes.